Benvidos a unha nova entrevista da revista Esmas o Salnés. Nesta ocasión correspondente ao número 32 da primavera de 2025. Estamos con Xoaquín Sesteira, músico de Cambados. Moitas gracias, Xoaquín, por concedernos esta entrevista. Para comenzar, contanos como comezou a túa relación coa música, en particular coa gaita. Pois dende moi neno, por diante da miña casa en Cambados, eu vivía no centro de Cambados, a casa dos meus pais está ali, pois pasaban gaiteiros nas festas que había ao longo do verán. Cambados caracterízase porque ten moitas festas ao longo do verán, dende que empezan en San Cristóbal ata que remata a Valvanera en setembro. Pois hai bastantes festas. Entón, principalmente, os gaiteiros que pasaban nesas festas ao longo do verán, pois eran os campaneiros de Vilagarcía, do Sisto. Entón, a min, pois, esa sonoridade, de feito de neno, distinguía cando eran os campaneiros e cando era outro grupo, porque sonaban diferentes. O que facía inmediatamente era baixar, porque daquela os nenos podíamos andar pola rúa, e ir detrás deles durante toda a mañá. Era unha forma que tiñamos naquel momento de escoitar música, sobre todo música que na radio, ainda que houbera radio, ese tipo de música pois, non se escoitaba, tanto o dos gaiteiros como das bandas de música. Cando non había gaiteiros, iba detrás da banda de música. Debían ser un dos últimos nenos que foi detrás da música ou dos gaiteiros, non? En Cambados, polo menos. O que ocurría tamén, que coincidía que meu pai era o presidente da cofradía de San Roque, dali de Cambados, unha cofradía fundada en 1611. Tamén el, cando organizaba as festas de San Roque, o 15 e 16 de agosto, pois contrataba sempre aos campaneiros para tocar ali. Entón, paralelamente a isto, pois a min encantábame, eu empecé co tambor. E empecé xogando a tocar o tambor. Meus pais me mercaban tambores de xoguete que rompían ao pouco de tanto tocar. Entón, cansáronse de que rompera tambores de xoguete e incluso xogaba cos amigos detrás da casa dos meus pais, había unha zona, un calexón, entón ali facíamos como que organizábamos festas e facíamos procesións e todo iso, e eu iba co tambor tocando. Decía que meus pais cansáronse, entón mercaronme aquí en Vilagarcía, en Musical Duende, mercaronme un tambor de verdade. Entón, a partir de aí, pois eu na casa fun aprendendo a tocar e nunha festa, era unha festa de San Cristóbal, debía ser no ano 75 ou 76, 3 ou 4 anos, bueno, estaba a punto de cumplir 4 ou 5 anos, non? Estaban meus pais nunha comida que facían en San Cristóbal, nunha depuradora de Cambados, estaban os campaneiros. E claro, meu pai, como comentaba, pois os coñecía, tanto de contratalos como antes xa incluso de coincidir en algunha festa que outra, non festas, digamos, formais, sino as caralladas que falaban, que se caracterizan por iso. Entón, estando nesa comida, viñeronme a buscar a casa, veña, collo o tambor, bueno, en castelán, eu fui educado en castelán, collo o tambor que vas con nós, tal. Entón, leváronme ali e os campaneiros empezaron a tocar e meu pai puxome ao lado deles, co tambor xa de verdade que tiña, tal, e puxeme a tocar ao lado deles e dixeron, este rapaz, como toca, non sei que, tal. Entón, nas festas de San Roque que organizaba meu pai, pois leváronme con eles no medio dos catro, tocando. E a partir de aí foi cando empezou a miña, digamos, traxectoria musical, o sea, teño 53 anos neste momento, levo 49 anos tocando, prácticamente. Entón, eso, a partir de aí, esa foi a conexión, digamos, coa percusión. O que tocaba era o tambor. Ata os 12, 13 anos non comecei a tocar a gaita
que empecé a tocar, porque estaba nunha asociación en Vilariño, San Adrián de Vilariño, en Cambados, e estaba tocando o tambor daquela. Os campaneiros xa deixaran de tocar, bueno, eu formei parte de varias agrupacións, pero principalmente a agrupación juvenil Mocedade de Vilariño foi na que máis participei. Estaba tocando tambor, pero bueno, estaba nun momento así como de aburrimento tal, e pedín que me deixaran un punteiro para eu na casa ir aprendendo. Bueno, empecé a tocar. Eu tiña nocións musicais porque miña nai foi, bueno, ainda vive, profesora de piano, bueno, exerceu de profesora de piano, e a min doume clases dende moi neno de linguaxe musical. Entón, bueno, podía desenvolverme eu só, non? Casualmente, pois, teño a sorte de que, según din, sempre tive moi bo oído. Entón, as melodías as collo con moita facilidade, non? E así fun entrando neste mundillo. E a gaita foi eso, dun xeito así, casi como dano colateral. E como comezou a túa formación reglada e aprendizaxe da música? A túa nai, tamén tiveches outras... Sí, a ver, principalmente, digamos, a parte musical, digamos, máis académica, foi a través de miña nai, que tiven que estudiar solfeo obrigatoriamente. O sea, os meus amigos, cando saíamos á escola ás 5 da tarde, eles iban a xogar, eu tiña que ir a clase de solfeo, cousa que sempre me fastidiaba bastante. Bueno, eu non toco o piano, pero o que sí, esa formación musical, no que con respecto á linguaxe musical, recibina de miña nai, e incluso fora daquela, sendo neno, presentábamonos aos exames por libre no Conservatorio de Pontevedra, fun aprobando algún que outro curso, bueno, despois co tamboril e coa gaita, co tambor e coa gaita, pois foi dun xeito autodidacta. Non quita que despois sí que estiven con mestres. Tiven a gran sorte de estar con Nando Casal, do Grupo Milladoiro, na banda de gaitas de Vilanova de Arousa, banda de gaitas municipal, que era daquela, de Vilanova de Arousa. Estive uns anos con el, o que considero eu o meu principal mestre, non? E logo xa, no ano 90, decidín, pois, facer, eu xa tocaba, por suposto, facer a nivel académico os cursos que había de gaita no Conservatorio de Vigo naquel momento. Coincidín, estaba como mestre cando fixen o primeiro, segundo, terceiro, fixeno por libre con Xosé Luis Represas, un músico que tamén era gaiteiro, que nese momento estaba ocupando o posto de mestre de gaita, pero bueno, é un músico que hoxe toca na Banda Municipal da Coruña e que fai moitísimas composicións, arranxos, moitos de música galega, que lle dá unha grandeza impresionante. E logo o último ano, que daquela só había 4 anos de gaita, pois fixeno con Carlos Núñez, que aprobara a oposición, entón pois tocoume un ano con Carlos Núñez. Foi así cos mestres, digamos, que máis aprendín, que máis tiven así de xeito oficial. Logo, de que máis aprendín? Pois de todos os gaiteiros que hai en Galicia, dende os campaneiros, os Rosales de Rianxo, os Garceiras de Melide, todos os morenos de Lavadoros, en moitos casos escoitándoos, non vendos, porque a miña idade pois non era contemporánea de algúns deles, pero sí estudiando a súa forma de tocar, as súas melodías, e todo eso. Ricardo Portela, non sei, unha chea deles que como interesado na cultura e na música galega, pois evidentemente prestas atención. Moi ben. En 1990 fundaches Treixadura xunto a outros músicos. Como naceu o grupo e cal era a vosa intención naquel momento? Pois a intención de Treixadura nun principio pois era a mesma que
que hoxe, que era subirse a un escenario uns gaiteiros, tocar melodías de gaita, naquel momento cantar, como cantamos hoxe, pero naquel momento cantábamos os gaiteiros que tamén tocábamos, non? Non é como hoxe que Treixadura somos 16, daquel momento, cando se fundou, éramos 4, logo pasamos a ser 5, e tocábamos e cantábamos os 5. Cantábamos como, con todos os respetos, como podíamos, pero sí queríamos, a nosa intención era subirse a un escenario e facer un concerto variado que a xente lle pudera ser ameno, como mínimo ameno, non? Por eso intercalábamos música e tamén canto no medio dos concertos, non? Logo no ano 2003 foi cando sacamos, bueno, gravouse o terceiro disco do grupo, Unha noite non é nada, no 2001, pero non saiu ata 2003, pero aí foi cando chamamos a uns amigos que coincidíamos en festas, en caralladas, ceas, comidas, e que sempre cantábamos, tocábamos e tal, e os convidamos para cantar unha peza que era a recreación dun sainete que é a Chula de Pontevedra, e aí, digamos, foi o cerne da configuración do Orfeón Treixadura, que logo, uns anos máis tarde, pois xa pasou a ser todo Treixadura. Perfecto. Ao longo dos anos, Treixadura converteuse nunha referencia na música tradicional galega. Cal crees que foi a clave do éxito da permanencia do grupo durante máis de 3 décadas? A ver, pois... a verdade é que a clave do éxito, se demos coa clave do éxito, non a buscamos, empezando por aí. E logo, o que sempre fixemos foi tocar o que nos gusta. O sea, o que fixemos foi o que sempre nos gusta facer, sin pensar en que hai que meter máis instrumentos, que hai que tal... Non, Treixadura é así quixemos ser sempre, non? Gaitas, percusión, no ano 98 introducirse un acordeón, e a partir de aí, pois, a formación é a que hoxe en día. A fórmula que fixemos cando empezou o Orfeón con nós e todo isto, pois non é nin máis nin menos que o que fixo Perfecto Feijóo en Pontevedra no ano a finais do século XIX, no ano 1893, por aí, que fundou o Coro Aires da Terra, que eran 7 amigos que cantaban cunha gaita, tambor e bombo. Neste caso son 2 gaitas, ou eran 3 gaitas, ou 2 gaitas, acordeón, tambor, bombo e voces. Non é outra que facer o mesmo que tamén os coros galegos, coros decanos de Galicia, como Cantigas e Garimos, Cántigas da Terra da Coruña, Coral de Roda de Ourense, Autores e Flores de Ferrol, que son coros que cantan música galega exclusivamente, e acompañados con gaitas e percusión, e aí levan máis de 100 anos facendo. Pois nós prácticamente fixemos o mesmo. Que ocorreu? Que nós o que dixemos, chegado un momento, dixemos isto temos que presentalo ao público con moita dignidade, porque para nós representa parte da nosa cultura. Entón, eso hai que representalo sempre con moita dignidade. Entón, foi plasmar algo que se leva facendo durante moitos anos, pero eso, entramos nunha historia un pouco banal, pero con luces, con equipo de amplificación en condicións, con unha posta en escena coidada e moi estudada no seu momento. Entón, a xente sorprendeulle iso, que a música galega, os cantos, algún que lle sonaba de que meus pais cantaban eso, tal, pero que agora o ves prestándolle máis atención, que se estamos tocando no medio dun parque onde non hai nada máis e todo iso, pois foi o que un pouco fixo que Treixadura pois tivera un pouco máis de repercusión. E eso, o secreto está que a música que facemos é
a xente, o público, identifícase con esa música, disfruta con esa música, que é importante, ve que nós estamos disfrutando con esa música, entón créase unha enerxía que vai do público hacia o grupo e do grupo hacia o público, e é todo un. Digamos que o público entra a formar parte do espectáculo prácticamente, porque cantan, os que saben bailar bailan e os que non, pois siguen cantando, o que sexa, e gracias a iso, e gracias a ese público que nos sigue e que tal, pois estamos aí despois de 35 anos. Moi ben, a gaita é un símbolo da identidade galega. Que significa para ti tocar este instrumento e que emocións transmite? Home, ademais de que é un instrumento que me gusta e que disfruto moito con el, porque aparte é un instrumento diferente de todos os demais, porque vexamos que a gaita é un instrumento que te rodea, acústicamente rodea, che tes o punteiro diante, o ronco emite por detrás, a ronqueta emite o seu son por un lado, estás, digamos, envolto nunha sonoridade, non como outros que sempre vai hacia diante o son. A parte diso, eu sempre era consciente de que teña unha responsabilidade, porque, como ti ben dixeches, é representativo dunha cultura nosa, da que eu concretamente síntome moi orgulloso e creo que é a base da nosa, do noso sentir e da nosa idiosincrasia, non? E sendo consciente de que é representativa da nosa cultura, pois hai que facelo ben. Hai que tocar ben, hai que tocar sempre afinado, hai que tocar sempre, tes que saber o que faz. Decía Perfecto Feijóo, que falei antes, cando lle preguntaban por outros gaiteiros, el non quería decir nada, eles decían, uns tocan o que saben e outros saben o que tocan. Entón, eu son dos que considero que sei o que toco. E son consciente de que quen mire para min, sexa de aquí ou sexa de fora, ten que ver unha representación digna da súa cultura. Entón, por eso, considero que tocar a gaita, ademais de que che guste tocar ese instrumento, é unha responsabilidade engadida porque estás representando unha cultura. Moi ben, traballaches tamén con tamboril e outros instrumentos. Como é o papel da percusión na música tradicional galega? Pois, afortunadamente, pois estes últimos anos, pois está tendo unha relevancia bastante boa. Isto foi tamén porque a finais dos anos 90 pois proliferaron moitos artesáns de percusión e un está moi cerca de aquí. Neste momento xa non está construindo, que é o Chilro, Ramón Vázquez Hacha, foi compañeiro meu nun dos grupos onde tamén levo 37, 38 anos tocando, que son os Faíscas de Solobeira. Pois apareceron artesáns que se interesaron pola percusión e melloraron moitísimo a percusión galega e hoxe en día ten unha presencia tanto nos grupos de gaiteiros como nos grandes escenarios, percusión con moita sonoridade, moita dignidade, e logo tamén moita xente, pois, ademais de controlar de percusión tradicional, pois moitos percusionistas que hai por aí, pois ademais teñen formación máis académica, chamémoslle clásica, que axuda a que tamén saiban o que fan. Entón, hoxe en día creo que hai un nivel abrumador e o gallá isto siga así. Precisamente o que iba a preguntarche agora. Como ves a situación da música tradicional galega hoxe en día? Hai relevo xeracional? Sí, hai relevo xeracional.
Xa dende hai moitos anos hai relevo xeneracional, hai que dicilo, dende os anos 80, finais dos 70, principios dos 80, en Galicia, o tecido asociativo, digamos, as asociacións culturais que se crearon foron infinitas. Esa foi, por sorte, nesas asociacións, na maioría, o primeiro que se ensinaba as primeiras actividades que había, pues eran clases de gaita, clases de baile, clases de... non de percusión, o sea, as clases de gaita era todo... estaba naquel momento estaba todo metido aí, a percusión e tal. Agora xa percusión tradicional, percusión non sei que, gaita, guitarra, agora hai unha chea de asociacións que teñen moitas actividades dese tipo, pero daquela, nos anos 80, o principal era facer un grupo de gaitas, porque tamén era unha forma de facer festas e recaudar para a asociación para poder manterse. Daqui, con isto, fago un chamamento a todos os concellos de que, cando contratan un grupo de gaiteiros ou un grupo dunha asociación do pobo, da cidade e tal, non só están pagando un traballo porque esa mañán vayan dar un pasarrúas ou que sexa, senón que están colaborando para que esa asociación siga en pé. E iso é moi importante neste mundo. Precisamente neste mundo onde cada vez a xente se está pechando máis nas casas, se está quedando un pouco, todo é máis individual, todo está máis pechado, non hai tanta... Non sei, eu vexo que a sociedade cambiou moito. Non hai tanto compartir na rúa como había antes. Entón, eses puntos de encontro, esas asociacións que nun pobo, nunha cidade, fan este tipo de actividades que logo as expoñen cando son as festas, pois os concellos deben saber que non están pagando só un traballo por tocar ese día, senón que están colaborando para manter esa asociación e para que teña futuro e para que a asociación creza e poda haber moitísimas máis actividades, teñan que ver coa música tradicional ou non teñan que ver. Pero xeneran un evento social que semana a semana congrega moita xente. Nos últimos anos houbo un resurdimento do folclore en moitas partes do mundo. Crees que a música galega está a vivir unha nova época dourada? A ver, supoño que tamén te refires a isto Tanxugueiras, Fillas de Casandra, sí. Bayuca, todo isto, evidentemente, sí, está... todo eso axuda a que as bases, como decía antes, todas as asociacións, a xente teña interés por por aprender. Evidentemente, as rapazas de 12, 13 anos que van ás Tanxugueiras non van a ir a aprender cos Tanxugueiras, porque non tal, pero si van a ir a aprender a asociación do barrio do lado, porque dan clases de pandeireta e canto. En todo eso, claro, axuda, digamos, directa ou indirectamente, a que esa base social, ese tecido asociativo, pois se siga mantendo, porque, claro, non todos vamos a salir pandereteiros, nin pandereteiras, nin todo o mundo que aos 12 anos toca a gaita ten que ser gaiteiro. Igual que non todos somos arquitectos, nin todos somos médicos. Entón, pois, bueno, pero se hai 50.000 persoas que con 15 anos tocan a gaita, bueno, malo será que 40 ou 50 non cheguen a estar nos escenarios dentro de 15 anos. Entón, todo eso, digo xo tamén como mestre, porque, bueno, non entramos nese punto, pero eu levo dando clases na Escola de Música Tradicional, Escola Municipal de Música Tradicional e Folk do Concello de Vigo. A ETRAZ, que se chama. Aí levo este ano fago 29 anos dando clase aí. Levo dando clases de gaita dende os 15 anos, prácticamente, 14, 15 anos. Pasa infinidade de xente, uns que tocan por diversión, outros que tocan, xente maior tamén que entra no mundo da música tradicional despois de que acabou co seu traballo e tal, e como diversión
tamén se adican a iso. E logo, xente que quere realmente enfocarse de cara ao escenario. Eso tamén temos ali. Entón, bueno, pois todo eso ten cabida e é estupendo que exista e ten que existir. E non todo o mundo ten que ser o número un, nin todo o mundo ten que só dedicarse a divertirse, senón que hai outros que queren ser profesionais do instrumento. Para esas persoas que queren iniciarse na música tradicional, que consello lle darías? Pois simplemente que disfruten da música, que temos unha riqueza cultural e musical impresionante, que somos, digo moi en serio, somos a envexa de moitas comunidades autónomas e países, o sea, incluso falando de Escocia, Irlanda, o que ocorre aquí, como decía antes, coas asociacións culturais, con toda a xente que se move con respecto a iso, pois non ten parangón en ningún outro país. E toda a xente que ten a sorte de introducirse neste mundo, pois o que lle digo é que disfrute, que se quere dedicarse profesionalmente isto de cara aos novos, pois hai que traballar moitísimo, como calquera músico, en calquera outra faceta da música, hai que traballar moito, estudar moitísimo, e simplemente saber tamén que no caso da gaita, que ademais de tocar un instrumento, que está representando unha cultura, e que hai que facelo todo sempre dignamente, procurando sempre facer, moitos o fan o mellor que poden, vale? Non te preocupes. Sigue, non pasa nada. Pero bueno, poñendo interés e poñendo ganas, todo se consigue. Cales son os próximos proxectos de Treixadura? Podemos esperar novo material pronto? Estamos traballando nun seguinte disco que sairá, pois nas redes sociais sairá pois a finais deste ano, máis ou menos. E logo xa a principios do 2026 pois empezaremos a expoñelo ao público nos teatros e auditorios do país. Moi ben. Tras máis de 30 anos de carreira, viviches moitísimos momentos especiais. Cal é o recordo que máis atesouras de todos estes anos na música? Pois son moitos. O problema é que coa idade vanse esquecendo. Pero bueno, realmente co que máis te quedas, no meu caso, é co calor do público, sexa donde sexa, porque tanto disfrutas na praza do Concello de Pontevedra chea ata arriba, como na parroquia donde te levaron a comisión falando de Treixadura, que xuntaron os cartos para que poidéramos estar ali nun sitio lonxe, donde ten difícil acceso, pero aí estiveron recaudando para que ti estiveras ali, non? As dúas cousas son dignas de admiración, e xa digo, o público que che dá o aplauso, pero bueno, realmente cando empezou, digamos, a ter maior presencia a música de Treixadura, empezabas a ver que as plazas estaban cheas, e sobre todo cando todo o mundo cantaba contigo, pois eso é a maior satisfacción que podes ter. Con Treixadura tivemos un proxecto que eu fixen bastante forza para facelo, que as agrupacións que
digamos, son máis enlleiras dentro da nosa cultura e dentro do noso país, pois son, xunto cos grupos de gaiteiros, pois son as bandas de música e os coros galegos. Entón, no ano 2016, en Pontevedra, xuntamos por primeira vez no escenario, estaba Treixadura, a banda de música de Pontevedra, e o coro Cantigas e Agarimos. Éramos alrededor de 90 persoas en riba do escenario. E xuntamos esas tres formacións, fixéronse uns arranxos para que todo xunto sonara a Treixadura, digamos, era como a música de Treixadura, pero en plan máis sinfónico, e a verdade é que foi impresionante. Logo eso repetiuse en Santiago de Compostela, tamén repetiuse na Praza de María Pita na Coruña, bueno, en Compostela coa Banda Municipal de Santiago, Cantigas e Agarimos tamén, na Praza de María Pita coa Banda Municipal da Coruña, e logo tamén fixémolo no Rosal, coa Banda de Música do Rosal, en Meaño, coa Banda Unión Musical de Meaño, e tamén en Barro, tamén o fixemos coa Banda Xuvenil de Barro. E, bueno, a verdade é que foi un proxecto moi ilusionante e foi un soño feito realidade. Eu, de feito, despois dese proceso, dixen, bueno, eu xa non teño nada máis que facer aquí. Pero, bueno, dende aí tamén, falando de proxectos, eu levo 10 anos tamén dirixindo o coro de Cantigas e Agarimos. Polo tanto, tamén esa faceta, pois, tamén foron 10 anos, digo, foron 10 anos porque este verán xa culmino a miña etapa en Cantigas e Agarimos, e foi tamén moi ilusionante, foi un traballo intenso, pero tamén fixemos moitas cousas con banda, as galas de Cantigas e Agarimos, moitos concertos, bueno, facer música para eles, foi moi ilusionante. Logo, aparte desto, tamén neste momento, cousas que da vida que ocorren, donde eu estou traballando, na Escola de Música Tradicional e Folk do Concello de Vigo, pois ata hai pouco tempo, quen era o meu jefe era Rodrigo Romaní. Rodrigo Romaní, que foi o arpista de Milladoiro, un músico que non se entendería a música folk de hoxe sen Rodrigo Romaní, Antón Sebane e Milladoiro, por suposto. Aí formamos a Orquestra Folk Son de Seu, no ano 2001, que seguimos traballando nela, e casualmente, dende hai 3 anos que Rodrigo Romaní deixou a dirección da orquestra, pois tocoume a min levar a dirección da Orquestra Folk Son de Seu. Ao mesmo tempo, na escola, aparte de ser profesor de gaita, pois son tamén o xefe de estudos. Rodrigo Romaní era o director, neste momento está xubilado, dende que se xubilou, pois estou facendo as funcións, ademais de xefe de estudos, pois tamén a dirección do centro. Bueno, cousas que a idade levate por camiños que bueno, que hai moitas circunstancias que ti non controlas que te levan para facer unha función que igual, se non a fixera, pois estaba un pouco máis tranquilo, pero tocoume facela. Moi ben, xa para rematar, que mensaxe che gustaría enviar a todas as persoas que seguen e gozan da música tradicional galega? Pois simplemente que disfruten do noso patrimonio material, que é unha maravilla ver cando moita xente está disfrutando desta música, e que sigan adiante, que sigan traballando, porque o relevo xeneracional ten que darse, porque vamos cumplindo anos e as enerxías van baixando. Entón ten que haber alguén detrás. Eu, por sorte, na miña familia sí que teño por detrás 2 persoas, que son os meus fillos, que siguen para adiante. Tamén son músicos, se dedícanse a temas prácticamente musicais ou relativos coa música, prácticamente. E bueno,
e xa empezo a descansar moito neles, que é moi importante. Eso é o que ten que facer esta sociedade, creer nos que veñen detrás para que chegue lonxe. E con respecto á música galega, pois iso, que a xente que quera aprender ten que ter claro que un instrumento non se toca en 3 días, que require, non decimos que tes que perder tempo en estudiar, senón que tes que invertir tempo en estudiar, tes que invertir tempo en aprender, pero logo, cando estás disfrutando nunha festa, nun tal, pois aí ves que ten a súa recompensa. Moi ben, pois moitas gracias, Joaquín, e moita sorte no futuro. Moitas gracias. A todos vos esperábamos na próxima entrevista de Revistas Masos Salnes.